Moitas gracias. No tenemos micro. Sí. Buenas noches a todos, queridos amigos. Moitas gracias. Queridos amigos, galegos e galegas, hoxe falastes vos. Galicia falou libre e democráticamente. Falastes mulleres e homes, falastes maiores e novos. Falastes desde as cidades e tamén dende as aldeas máis pequenas. Falastes desde a ilusión e a esperanza. E tamén, por suposto, falastes desde as preocupacións. Falastes con moita claridade. Unha gran maioría dos galegos que falastes coincidiu na mesma resposta. En Galicia, sí. Grazas a todos, grazas de corazón. Grazas a todos os voluntarios, a todos os interventores, a todos os apoderados que estuveron cubrindo as mesas electorais e representando o partido maioritario de Galicia. Grazas ao excelente equipo de campaña que estivo comigo e gracias a eles, unha parte moi importante, estuveron comigo na campaña do ano 2009, na campaña do ano 2012 e tamén na campaña do ano 2016. Este equipo de campaña, como se ve, cada campaña que fai é mellor que a anterior. Amigos, grazas a todos os membros do Goberno que me acompañaron durante estes 4 anos. Non sería posible acadar resultados sin o traballo e esforzo das conselleiras, dos conselleiros e de todos os equipos das consellerías que conforman a Administración Autonómica. Grazas ao presidente Albor, non só polo seu exemplo, senón que sigue sendo unha guía para o Partido Popular de Galicia, unha vía de galeguismo, unha vía de tolerancia, unha guía de centrismo, unha guía aos seus 99 anos, de compromiso con Galicia. Grazas aos presidentes provinciais do partido, a Alfonso Rueda, a Elena Candia, a Diego Calvo e a Xosé Manuel Baltar polo excelente traballo que se fixo en todas e cada unha das provincias e en todas e cada unha das alcaldías. Grazas, queridos amigos, a todos os concelleiros e concelleiras, a todos os portavoces, a todas as alcaldesas e alcaldes do PP, porque estuveron traballando con ahínco durante todo este tempo. Moitísimas gracias ao secretario xeral do partido, que, dende que chegou, solamente contamos as eleccións por victorias. E grazas, señores e señoras, ao portavoz do Grupo Parlamentario Popular, que dirixiu un excelente grupo parlamentario de 41 escanos e vai a seguir dirixindo un excelente grupo parlamentario de 41 escanos. Non está mal. Amigos, e por último, quixera agradecerlle en nome de todos os afiliados, de todos os simpatizantes, de todos os que traballamos no Partido Popular de Galicia, moitísimas e sentidas gracias a alguén que fixo comigo a campaña electoral, a metade el e a outra metade eu, non é outro que o presidente Rajoy. Moitísimas gracias ao presidente por este resultado que é o resultado de todo o Partido Popular de España. Amigos e amigas, temos, sin dúbida, moitas cousas que mellorar sempre, pero somos un gran partido. Un partido que naceu desde Galicia,
e que desde Galicia consolidou o centro-dereita de España e hoxe sigue sendo en Galicia e no resto de España o partido maioritario dos españois e, en consecuencia, tamén dos galegos. O partido que fundou un galego, Manuel Fraga, e o partido que preside outro galego, Mariano Rajoy. Estamos cheos de galegos e iso é unha boa sinal para todos. Amigos, por suposto que por riba de calquera outra cousa, grazas á gran maioría dos galegos polo seu apoio excepcional. Non teño máis que palabras de gratitude para o meu pobo, o que lle debo todo. A vosa confianza responderei. E este pobo que me deu todo, lle podo asegurar que pola miña parte non vai a quedar nada que non sexa traballar e respostar con todo o que sexa capaz para intentar estar á altura do que o pobo de Galicia me otorgou esta noite e me leva otorgando nos últimos 8 anos. A todos, quero dicirlles a este pobo que unha confianza tan alta, unha honra tan fonda, solamente se pode responder servindo con humildade a Galicia. A todos os que me deron a súa confianza, quero dicirlles que cumprirei todos e cada un dos meus compromisos. E a todos os que votaron elixindo a outra forza política, quero dicirlles, primeiro, que gobernarei para todos, que o máis importante que nos une é a esperanza dos galegos e por riba das forzas políticas, por riba dos resultados electorais, por riba das victorias electorais, por riba de todo eso está Galicia. E, en consecuencia, Galicia seguirá sendo o noso compromiso. Amigos, hoxe, nun día de tantas emocións, non podo esquecer a chamada que tiven a honra de facer no ano 2009, que tiven tamén a honra de facer no ano 2012, pero que este ano non puiden facer. A chamada do meu presidente, a chamada do meu pai. Amigos, grazas a todos, grazas a miña familia, aos meus seres queridos polo seu apoio condicional, pola súa comprensión comigo hasta fai un par de horas, que non foi fácil esta xornada. Eles non elixiron vivir isto, pero eu non podería vivilo sin todos eles e, en consecuencia, gracias a todos e, se me permiten, unhas grazas especiais para a miña nai. Moitísimas grazas. Bueno, queridos amigos, como quedamos, mañá é un día de traballo. Mañá é un día de traballo. Mañá é un día para seguir reconstruindo a ilusión de Galicia. Temos que seguir facendo a Galicia un mellor lugar para todos os galegos que temos a sorte de poder vivir aquí. Pero, sobre todo, un mellor lugar para os nosos fillos, para os que nos han de suceder, que temos que ter preparada Galicia para eles, e estou convencido que cada día a temos en mellores condicións para os que veñan e os que nos han de suceder. Eu son perfectamente consciente, o fun no ano 2009 neste mesmo local, o fun no ano 2012, agora tamén no ano 2016, eu non gañei nada solo. Gañouno o traballo do meu partido. Pero por riba de calquera outra cousa, foron os galegos e as galegas os que decidiron o que querían. E eu vou a dar todo de mí mesmo para que a vitoria de hoxe non sexa a vitoria dun candidato, que por suposto que non a é, nin a vitoria dun partido, que tampouco a é, senón a vitoria de un pobo que falou con claridade e con contundencia. Amigos,
Varias veces durante esta campaña electoral dixemos e dixen que eu non son salvador de nada, e si son servidor de todos. Eso seguirei sendo ata finais do ano 2020, cando finaliza a legislatura. Non estou aquí polo que puiden facer estes anos. Non estou aquí, nin estamos aquí polo que podemos facer nos últimos 8 anos. Estamos aquí polo que nos queda por facer nos próximos 4 anos. Non pedín a confianza do meu pobo porque me sentise capaz de facelo solo. Pedín a confianza do meu pobo porque estou convencido que o proxecto que vamos a iniciar mañá é un proxecto da maioría dos galegos, é un proxecto que vamos a proseguir con intensidade todos xuntos. Presidente, Villa das Mareas, que mañán ainda estás aquí. Galicia, amigos, Galicia hoxe é unha excepción na política española, pero esa excepción da política española se debe a que Galicia é un pobo excepcional. Ahora que ha habido tanta atención de toda España, yo lo agradezco a todos los medios de comunicación, nunca he visto tantos en nuestra comunidad, quiero agradecerles su presencia, quiero agradecerles el seguimiento. Gracias a ellos, hoy los españoles conocen más a mi pueblo, conocen más a Galicia, y quiero agradecerse de una forma muy especial. Y ahora que se puede prestar mayor atención a lo que pueda decir, yo lo que os digo es que no es a mí a quien tenéis que escuchar. Lo que os pido es que le prestéis mucha atención a Galicia, porque este pueblo sí que merece la pena ser escuchado. De la misma forma que en los últimos 8 años Galicia se ha esforzado cada día, de la misma forma que en los últimos 8 años nos hemos mantenido juntos cada día. De la misma forma que aquí las grandes victorias no son las elecciones, las grandes victorias es que un joven consiga un trabajo, las grandes victorias es que las familias lleguen con más facilidad para llegar a fin de mes. Aquí queremos unidad, queremos responsabilidad, queremos estabilidad, queremos avance y queremos futuro para nuestra tierra. Aquí lo que pedimos para todos, porque lo intentamos demostrar cada día nosotros los gallegos, es que nuestra forma de compromiso con España es seguir siendo gallegos en esta España común, en esta nación española. Y por eso, queridos amigos, a todos los compatriotas, a todos los españoles, quiero decirles que en Galicia utilizamos una frase que significa todo lo que tiene este pueblo. Este pueblo lo que tiene es mucho sentidiño. Eso es uno de los conceptos que queremos exportar al resto de España. Amigos, finalizamos. Insisto, gracias de corazón a todos, gracias de corazón al resto de españoles que nos han trasladado en estos últimos días su confianza, su apoyo. Gracias a muchísimos andaluces, madrileños, catalanes, castellano-manchegos, castellano-leoneses, extremeños. Muchas gracias a todo el conjunto de los españoles que estaban mirando para Galicia con el interés de lo que íbamos a hacer. En Galicia, en consecuencia, no habrá bloqueos, ni líneas rojas, ni vetos, ni parálisis. Galicia no se va a parar. Galicia seguirá avanzando desde el primer minuto de esta legislatura que acaba de comenzar. Finalizo. Sei que hai moitos galegos en paro. Esa é a primeira prioridade do Goberno que empece a traballar unha vez que o Parlamento invista ao presidente da Xunta. Hai moitas familias que teñen dificultades para chegar a fin de mes, e o sabemos ben. E hai moitos mozos que queren seguir traballando en Galicia e que están intentando que o seu futuro sexa un futuro mellor. Estou convencido de que será así. A todos eles, eu lles digo que en Galicia sí. A todos os galegos, eu lles digo que en Galicia sí. E a todos os galegos, hoxe, nos dixeron
o resto dos galegos, este pobo lle dixo a todos os que nos dedicamos á política, a todos os que somos representantes ordinarios do noso pobo, hoxe este pobo falou de forma clara e nítida e tamén dixo en Galicia sí. Moi ben. Finalizo, como dixen no meu último debate de autonomía, como dixen cando decidín volver a presentarme, non hai maior honra que servir a Galicia. E hoxe reitero, non hai maior honra que servir a Galicia. Ninguna. Non hai. Para min é a maior honra que pode ter un galego que se dedica a política. Quero agradecer, por último, a todas as persoas coas que falei esta noite, por suposto co presidente Rajoy e coa secretaria xeral do partido, María Dolores de Cospedal. Quero agradecer ao Lehendakari Urkullo, que foi o primeiro que me chamou para felicitarme, e eu aproveitei tamén para felicitalo. Quero agradecer ao señor Leiceaga, que tamén me felicitou polo resultado electoral. Fai unhos intres tamén me felicitou o señor Villares, quero agradecerlle ambos os dous. Quero agradecer tamén á presidenta de Madrid, a presidenta da Comunidade Autónoma de Castela e León, o presidente da Comunidade Autónoma de Murcia e tamén o presidente da Comunidade Autónoma de Extremadura. A todos eles lles quero agradecer e a moitísima outra xente que lamentablemente aínda non puden contestar. O máis importante, queridos amigos, é que non lles oculto que estou feliz. Sabía que era moi difícil sacar unha maioría, o sabíamos dende o principio. É a primeira vez que había que dividir entre 5, era a primeira vez que un partido político se presentaba no espectro de centro-dereita, era a primeira vez que estábamos, en consecuencia, tener que xogar unha maioría nunhas circunstancias tan adversas como esta. Ao final, o que está claro é que por fin hai unha excepción de unidade, que é Galicia, hai unha excepción de estabilidade, que é Galicia, e hai unha excepción de responsabilidade, que é Galicia. E como vimos dicindo dende o principio da campaña, Galicia, Galicia, Galicia. Moitas gracias. Gracias de verdad. Moito ánimo a todos a traballar todos xuntos. Moitas gracias.